Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. Durante pelo menos 2 semanas, Portugal vive fechado sobre si próprio e as entradas e saídas do país só poderão ser realizadas com motivos imperativos. À primeira hora deste domingo entraram em vigor as medidas do novo estado de emergência, que definem nomeadamente o autoconfinamento dos cidadãos portugueses em território nacional. É proibido sair do país, seja por via rodoviária, ferroviária, aérea, fluvial ou marítima. As ligações ferroviárias, fluviais e marítimas com Espanha foram interrompidas e as ligações por terra ficam limitadas a pontos específicos na fronteira, onde foram restabelecidos os controlos. Tal como para fora do país, as entradas em Portugal estão limitadas a deslocações estritamente essenciais, como o regresso ao local de residência, trabalhadores transfronteiriços, transporte de mercadorias ou viagens de trabalho devidamente justificadas, de emergência ou com fins humanitários. Com exceção do Brasil e do Reino Unido, as ligações aéreas não foram cortadas, mas estão submetidas a um protocolo sanitário reforçado. Mesmo quem chega de outro país da União Europeia deverá apresentar um teste negativo se no país de origem a taxa de contaminação for superior a 150 casos por 100 mil habitantes e terá inclusivamente de observar uma quarentena se o número for superior a 500 casos por 100 mil habitantes. As novas restrições à mobilidade para combater a propagação da pandemia levaram a TAP a anunciar a suspensão de 93% das suas operações em fevereiro. O Acordo de Schengen foi asinado a 14 de xuño de 1985 na pequena aldea de Schengen no sul do Luxemburgo, pola República Federal da Alemanha, Luxemburgo, Bélxica, Francia e Países Baixos. Buscaba suprimir os controles nas fronteiras internas e instaurar un regime de libre circulación. A Convención entrou en vigor o 26 de marzo de 1995 e foron suprimidos os controles nas fronteiras, polo que os cidadáns dos países signatarios pasaron a poder viaxar, traballar e viver en cualquier deses países sen formalidades especiais. Foi incorporado no Tratado de Ámsterdam a 2 de outubro de 1997. O espazo sen controlos nas fronteiras internas estendeuse e actualmente é posible circular libremente nos 29 países europeos que integran o espazo Schengen, 25 países da Unión Europea, Alemanha, Austria, Bélxica, Bulgaria, Chequia, etc., Portugal, España, tamén Romanía, apenas nas fronteiras internas, aéreas e marítimas, e Suecia. E, como dicimos tamén, 4 países que non son membros da Unión Europea: Islandia, Liechtenstein, Noruega e Suiza. Portugal asinou con España conxuntamente o 25 de xuño de 1991. Este acordo histórico foi asinado por Wim van Eekelen dos Países Baixos, Robert Goebbels de Luxemburgo, Catherine Lalomierre de França, Valdemar Schreckenberg pola Alemanha e Paul de Kersmaeker pola Bélxica. Comenta Dimitris Avramopoulos, comisario para a Migración, Asuntos Internos e Cidadanía, que todos os anos europeos fan máis de 1,25 mil millóns de viaxes dentro do espazo Schengen. Unha Europa sen fronteiras internas representa igualmente enormes beneficios para a economía, o que demostra o interesante, o concretizado de Schengen como algo tangible, popular, exitoso, así como a súa importancia para a nosa vida cotidiana e para as nosas sociedades. Suprimir as fronteiras, garantir a seguranza e crear un clima de confianza demorou moitos anos despois de 2 guerras mundiais devastadoras. A creación do espazo Schengen é un dos maiores feitos da Unión Europea e é irreversible.
Isto é o que podemos ler na páxina Eurocid do Ministerio de Negocios Estranxeiros, do Ministerio de Exteriores portugués, segundo o que se publica o 14 de xuño de 2025, despois de 40 anos de Schengen, despois de 30 anos desa entrada en vigor do acordo que marcou a libre circulación polos territorios europeos. E antes tamén escoitábades o que se dicía alá polo 2020 en euronews.pt, falando dos peches, dos continuos peches e restablecemento de libre circulación cando foi, xa sabedes, como non, da COVID-19 e de todo o que supuxo para as fronteiras aquí na Península Ibérica. Hola, boas, como estades? Eu son Germán Esteves, xa sabedes, o germano a portuguesa, e aquí andades nun novo capítulo do voso Historia e Historias, esa maneira curtiña, eléctrica e vibrante que temos aquí na Radio Arí de facermos o Galiportus, Historia e Historias, hoxe falando de historias recentes que falan de fronteiras que non son tal ou ás veces sí que volven ser tal. Estamos, como non podía ser de outra maneira, con Abraham Dorraca, o noso historiador, aquí sempre atento á historia medieval, antiga, a historia romana, a historia moderna e tamén a historia contemporanísima, é dicir, os anos que xa nos tocan a nós en vida. Boas, Abraham. Hola, moi boas. Hoxe falamos de espazos Schengen, da apertura de fronteiras e de peche de fronteiras. Non se deu isto moito, mas sí que foi moi soado cando veu a COVID-19. Onde te colleu a ti ese Schengen no 85? Onde te colleu a apertura do 95 e onde estabas na COVID? Pois no 95 estaba eu... Onde estaba eu? No 95 en sétimo. Estamos en sétimo daquela bella XB. Plan do 70. Efectivamente, no 95. Pois ao mellor colleume, pois posiblemente foi o primeiro ano, porque sí que é certo que nos veráns tiñamos moito, viña, pois iso, familia de por aí fora, migrada e tal, e tiñamos moito o de ir até Valença, comprar toallas ao kilo e tal, e pasábamos polo transbordador que había entre Monsaun e o que está en fronte. Salvaterra? De Salvaterra. Pasábamos aí, efectivamente, por Salvaterra o transbordador e claro, moita xente da nosa idade, pois o carné, o tema de estar legalmente registrado debíase precisamente a iso, que había que pasar por eses controis, non? Primeiro con a xente, uns guardias, e despois do outro lado uns guardiñas, non? Correcto, así... que non é o mesmo. Falamos dunha xeración como é a nosa, que xa estamos aí nuns bonitos 40 e algo, que aínda vivimos esa infancia feliz ou infeliz. Estou evidentemente a facer aquí un pouquiño de coña. Calquera tempo pasado foi un tempo anterior. Foi anterior, quere dicir, iso tamén de que teñas a fronteira, pois evidentemente non tiña moito sentido, e para nós menos, dai o noso espazo no Galiportus, mas sí que lembramos esa infancia de andar con eses nervios, non? Ai, sí. Que trallo, que levo. A ver se non deixan pasar o neno. O neno. Eu lembrome de ficar unha vez cos avós. Sí, non sei ata que idade, non? Permitían que fosen sen o carné, pero carné, carné non, agora faise o carné a calquera crianza. E facíancho aquí en Allariz, aí onde está agora o bloque de pisos cuartel, aquela casa cuartel que había, facíancho aí. Así, eu lembrome que estaban buxando o nome, que era ainda bastante pequeno para asinar, e o guardia dicindo no, tranquilo, non hai presa, tranquilo. Eu ali poñendo un nome moi longo, mas si o 95, pues, posiblemente non lembro exactamente, falábamos agora aí un momento do mes en que... Si, foi en xuño. Foi en xuño, pero si, para agosto mellor xa non pedían o carné. Aí xa foi definitiva a entrada en vigor, cúmplese 30 anos de espazo Schengen activo, efectivo, no cal
hai unha libre circulación nestes países que comentamos, non? Claro, sí, a ver, tamén hai que entender o espazo Schengen dentro do contexto, pois iso, temos o Tratado de Roma do 57, non, cando se comeza a nacer, non, iso que hai moito tempo falaban, non, xa dos Estados Unidos de Europa e tal, e ao final o espazo Schengen é un fenómeno que temos visto históricamente no nacer de calquera estado do que se coñece como os estados modernos, non? Que comezan no final da Idade Media a montarse e vanse articulando despois nos subseguintes séculos, porque claro, sí que é certo, o espazo Schengen o que permite o libre movimento, non, de persoas e sobre todo mercadorías, non? Un dato importante. É o que interesa. Ao final eses Estados Unidos europeos que nos acaban de montar nacen como unha comunidade económica, e como a CECA tamén, a Comunidade Económica do Aceiro, a Comunidade Europea do carbón e o azo. Carbón e o azo, sí. Despois a comunidade tamén relacionada co tema de enerxía atómica. Claro, o importante é que te movas máis que movas cousas. Claro, se tu tes iso, ter aranceis internos, non? Neste sentido, se pensamos na Unión Europea, e aparte, pois cada vez vemos como os Estados membros van cedendo máis soberanía á Unión Europea. Claro, se ti tes pois ese macroestado con aranceis internos para as mercadorías, é unha faena, non? E aí pois o tema do espazo Schengen cobra esa importancia aí para, pois iso, los amos del cortijo, como diría Villarroya, pois que poidan mover dentro as mercadorías, e tamén o vemos como potencias ese movimento interior e como se fan eses aranceis, non sempre están falando, nunca falando para o gas licuado americano, pois sí que falan de lo que viene de AliExpress, non, por exemplo, non, ao final os aranceis e demais pois teñen esa finalidade tamén xeopolítica, pero nos ben, porque na fronteira entre, no que sería esa liña imaginaria entre o Estado español e Portugal, a máis habitada e máis transitada é, sen dúbida, a do Miño, e un poquinho menor medida pois xa a Raia Seca. Correcto. Mas sempre con moito tránsito. Para nós supuxo un auténtico antes e un despois, para unha raia que, como ben dis, xa falamos aquí no Galiportus, ocupa prácticamente o 50% dos deslocamentos entre a fronteira. Houve o problema de Samil, non? Que se empezou a encher de xente que viña do outro lado do Miño. E tamén o Ikea de Braga posteriormente, e estas cousas todas, non? As toallas de Valença. Sí que é certo que despois vimos en algún momento puntual, penso que foi, pois, eu que sei, cando foi o fútbol, no 2004. 2004 houbo aí algún corte digamos, nesas ligazóns, e tamén houbo, creo que na visita do Papa. Sí. Tamén houbo algún problema na fronteira. Cando foi o de Fátima. Sí. E sobre todo no 2020 sí que vimos durante meses como que o mundo se paraba e volvía a fronteira a raya, e volvían colocarse mesmo grandes bloques de pedra para que tú non atravesases. Sí, efectivamente. E despois, evidentemente, o día 1 de xullo, despois do desconfinamento, houve unha grande festa. Foi como os saldos, a xente estaba na porta esperando para entrar correndo. Para entrar xa correndo, e que che quitaran eses bloques e puideras moverte, porque tiñas fincas dun lado, do outro, tiñas animais, e a xente da raya agradeceu moitísimo, Había estacións de servizo con prezo bastante asequible para os nosos veciños do sul, non, que veñen votar aquí. No, e aparte, claro, témolo falado máis veces, e a Eurorrexión para cando, non? Porque ao final é unha Eurorrexión, mas chega o momento e pechamos, non? Era así claro, sí que había eses confinamentos por municipios e tal, pero bueno, ese peche de fronteiras era, sobre todo, nun momento no que o mal xa estaba feito tamén, porque ao final pecharanse as fronteiras, pero aquelas primeiras semanas, cando ainda había moita dúbida e tal, toda a xente que estaba, cando se vai pechar Italia, toda a xente que estaba de turismo en Italia, andan avión para aquí. Cando se vai pechar tal, toda a xente que estaba a estudar, non? Claro, vía aérea, un mogollón de contaxios, non? Na capital do reino, aí en Los Madriles. Ostras, houve unha
unha barrida de xente que está a estudar en Madrid para o resto de comunidades. Claro, xa, iso era como cando se ve nos filmes posapocalípticos o mapa do mundo e como van pasando frechiñas dun lado para outro polos aeroportos e poñendo os países en vermello, non? Expandindo máis e máis. E falabas antes tamén de Monção e de Salvaterra, lembro-me de falar tamén naquela época con xente de Monção por un traballo e unha cuestión académica, claro, había moitos máis casos en Melgaso, mas había moito máis traballo e dinamismo cruzando para Salvaterra. Claro. Eurocidade, non? Eurocidade é de facto pois esa proximidade e ese día a día atravesando por un e por outro lado. No entanto, non había un impedimento, non podías atravesar para realizar o teu traballo, as túas actividades diarias do lado da lá, e si que podías ir a Melgaso, onde había moitos máis casos. Claro. Que é o que comentaban tamén daquela que non facía moito sentido, ¿no? Sí, aí había iso, moitos. De facto, cando se comeza a abrir a fronteira, era moita noticia, inclusive tiña en algún sitio a noticia así, no 24 Noticias do portal sapo.pt, no que falaban pois iso precisamente do tema de que se reabrían as fronteiras, non? Íanse reabrindo con todos os territorios de España, mas a Galiza seguía confinada, non? E claro, e aparte moitos deses municipios que continuaban confinados eran os rallanos, precisamente, non? Con todo ese movimento de xente que hai que naquela altura que ia, pois iso, traballar a centros industriais do outro lado da raya. Entón, sí, é así unha... Claro, Schengen para o que interesa. Para unha cousa sí, para outra non. Sí, porque podías seguir pedindo paquetes da Amazon, non? Así... Pois aquí estamos, no Galiporto, no Historia de Historias, relembrando estes 30 anos de Schengen, 95-2025, un acordo que xa ven previo do 85, é dicir, outro aniversario redondiño, 40 anos, 30 da súa aplicación efectiva, e 5 anos da famosa pandemia da COVID-19 que tanto nos afectou e tanto afectou tamén a normalidade das xentes da raya. Aquí no Galiporto. Esa pandemia na que deixamos de dar a man a 1 metro de distancia, porque brazo é 1 metro e entón arrimábamos a cara o bater cos cómodos, non? Exacto, puñamos así de lado os cotubelos, dábamos como moito puño. Sí. E non podíamos dar a man aberta. Hoxe damos a man aberta a ver o que nos dura. Aquí Historia de Historias, no Galiportus. Historia e historias, o voso espazo no Galiportus onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.